O subdelegado do Goberno ourense, Eladio Santos, pediu esta mañá á cidadanía non conducir baixo os efectos das drogas e o alcohol, unha conduta que estivo detrás do 60% dos accidentes mortais ocorridos na provincia este ano. Fixo durante a presentación da campaña especial de control de alcohol e drogas, que comeza hoxe e se prolongará ata o 20 de xullo. Non cabe dúda que a presencia do alcohol e das drogas estamos lá encontrando nos sinistros mortais e sinistros que non son mortais, non? Entramos encontrando cunha estadística alta na maioría dos sinistros. Por parte do sector de tráfico, bueno, nesta campaña, como o resto do ano, intensificaremos esta campaña moito máis, pero o control de alcohol e da droga, xunto co cinto de seguridade, os elementos de distracción como pode ser o uso do teléfono móvil, é prácticamente unha campaña que facemos anual, non? Estamos todos os días nela. Nos 5 accidentes mortais que ocorreron na provincia durante este ano, 4 en vías de competencia estatal e un comunicado pola Policía Local de Ourense, en 3 deles estiveron presentes o alcohol ou as drogas na explicación das causas do sinistro. O porcentaxe de positivos en alcohol debe rondar 1%, baixou con respecto a anos atrás. O de drogas é máis alto porque faixe un pequeno cribado previo. Entón non temos tantos medios para facer controles de drogas, entón faixe un cribado previo, dai que o porcentaxe de positivos en drogas é máis alto, non? A mellor o 20 ou 30%, pero eso por ese cribado previo. Vale. As accións administrativas por conducir con presencia de alcohol e de outras drogas foron 1024 na provincia de Ourense no que vai de ano, que motivaron a perda de máis de 4.700 puntos. Hai 200 atestados en marcha por delito contra a seguridade vial, que significa un consumo por encima de 0,6 miligramos. Por lo tanto, hai que seguir loitando e concienciando. O noso obxectivo é alcohol incompatible coa condución. Ese é o noso obxectivo. Está previsto para que para o 2026 xa estea en marcha unha modificación no regulamento de maneira que sexa absolutamente incompatible con 0,1 miligramos, xa sería positivo e xa sería sancionable. Hai que abandonar xa os debates de que con un viño non dá positivo, con 2 cervezas tampouco dá positivo. Hai que abandonar eso fora porque son argumentos non científicos e non rigurosos que fan perder efectividade a estas campañas e a realidade de que o alcohol e a condución non son boa compañía. Con independencia das sancións, o subdelegado apuntou que en España xa existe a taxa cero de alcohol para condutores menores de idade dende marzo de 2022. Ademais, lembrou que se tramita nestes momentos a inclusión dunha taxa en aire xeral para todos os condutores de 0,1 miligramos por litro en aire exhalado, o que equivale a non tolerar o consumo de alcohol ao volante.